como eu viví, con moita emoción, sobre todo a xente que temos, viñeron, deixaron todo, nós confiamos en nós mesmos, pensábamos que estaba todo perdido cando fallamos os dous, pero non sei, isto estaba feito para nós, solo tiñamos que luchar e ya estaba feito para nós. Non mo creo, Hai veces que cando ascende un equipo dicen o grupo era moi importante, pero acá tiñamos un grupo de amigos e despois fixemos o equipo. Isto era unha familia. O desgraciado viste. ¡Vamos! ¡Quedamos aquí! ¡Ahora sí! Sí, moi contento, isto é unha locura, que a final sean penaltis, é unha animalada, mira que grupo hai, isto eu vine xogar, son meus amigos, os que xogo sempre, para min foi un orgullo que me deran a oportunidade de poder vir, ainda que tuvera que fer ficha ben na vida, creo que isto non ten palabras, e me lo disfrutar moitísimo. Bueno, son tres, como din. Que tal? Isto é un orgullo vir o primeiro na casa, voltar a casa e facer un 3 de 3. Eu creo que é o soño de todo rapaz e non se pode ser máis contento. ¡Que somos de primera! ¡Que somos de primera! Pois ao principio estaba moi nervioso, pero bueno, tan pronto foron... Cando fallamos os primeiros era... Todo o mundo xa estaba triste e tal, tivemos suerte que parei un, foi outro arriba e despois... E despois, bueno, pois a suerte de que me tirei por o mismo lado e parei, no, e despois festa. 3 ascensos. Locura. Moitas gracias, a verdad que, bueno, sufrimos muchísimo, como viñamos noutros partidos atrás, pero a verdad que impresionante, espectacular, o destes rapaces non ten palabras. Encantado, 13 partidos, non perdemos un partido, prórrogas, penaltis, hoxe perdendo un 0, remontamos igual contra Monteporreiro, fomos os penaltis, perdíamos 2-0, remontamos, estábamos contra as cordas, e este equipo, espírito de sacrificio, de superación, a verdad que merecen todo, merecían ascender, a verdad que un lujo. Eu non participe máis, pero mérito todo deles, ao fin e ao cabo son eles os que xogaron, os que competiron, os que deron hasta o último balón por luchado, e, bueno, a verdad que encantado, non podo dicir máis, encantado. O que teñen, que aquela que teñen estes xogadores e que as condicións que teñen, características, que sempre veñen, teñen ganas, sobre todo un rapaces a mellor teñen 20 anos de media, 19, 20, hoxe xogaron 4 juveniles, outro día xogaron 5, teñen todo o futuro por diante, aparte hai unha generación borde, juveniles por detrás, xente que ven desde atrás da base do Xinzo, teñen todo maravilla, o primeiro equipo en preferente, o juvenil ascendeu, o cadete ascendeu, a verdad que é un lujo, teñen moi ben, entón que sigan así. Nada, íamos, non sei, cenar, tomar algo por aí, e, bueno, iso mañá estaban aí cos jefes meus, e mañá tengo que estar 7 currando, pero, bueno, ainda alagaremos un pouco a tarde-noite. ¡Que